Se o PSDG quere facerse co control da mancomunidade do Salnés, precisa do apoio dos partidos independentes. Os socialistas necesitan 14 votos para facerse coa presidencia. Co pleno de constitución do ente comarcal previsto para o vindeiro luns, a formación iniciou unha rolda de contactos para facerse co respaldo dos outros partidos. Estamos intentando contactar con todas aquelas persoas de independientes para saber un pouco cales son as súas intencións, se queren apoiar unha presidencia socialista na mancomunidade. Sabemos que a situación que estamos vivindo, a verdade é que iba a decir que non é situación esperpéntica, pero esperpéntica xa foi durante 4 anos, eso de ter un presidente en funcións durante 4 anos. Unha das formacións que confirma o seu apoio ao cambio na mancomunidade é Somos Cambados. Os socios de goberno de Fátima Abal coinciden coa alcaldesa en que a situación do ente comarcal é anormal. Creen que hai que poñer a funcionar xa polo ben da comarca. O sí de Somos Cambados, o PSDG, terá que ser ratificado agora pola Asamblea da Formación. Consultaremos a nosa Asamblea nos próximos días para ter o seu apoio de cara á votación do vindeiro luns, que esperemos que finalmente se produza. E sí que é verdade que onte recibín unha chamada por parte do PSOE e por parte da propia Marta Giraldez, para evidentemente pedirnos o seu apoio e nos estamos nesa liña de apostar por un cambio para a mancomunidade do Salnés, que creemos que é necesario. Mentres continúan a súa rolda de contactos na procura de apoios, os socialistas aproveitan para criticar o paso do vilanovés Gonzalo Durán pola presidencia da mancomunidade. Entenden que a súa xestión foi contraproducente para os intereses xerais do Salnés. Entendemos que hai que darlle unha volta. A verdade é que durante estes últimos 4 anos a mancomunidade do Salnés foi un auténtico despropósito ao servizo do alcalde de Vilanova para os seus intereses particulares e os seus intereses privados, poderíamos decir, como concello, non privados persoais, senón privados como concello. Abal tamén ironiza coa proposta de Durán de establecer a partir de agora unha presidencia rotatoria entre todos os concellos mancomunados. Entende que esa idea xa puido ter hai 4 anos no canto de manterse en funcións á fronte do organismo.